Se son dos que pensan que algo deberían facer polos máis desfavorecidos neste mundo, esta fin de semana teñen unha oportunidade única. A Asociación Prohibido Rendirse encabeza un proxecto solidario que parte da ONG Abai Etiopía, unha andaina de 5 kilómetros que terá moita importancia nun centro educativo deste país africano. Os 5 euros de inscripción irán destinados íntegramente a este proxecto. Pois os fondos íntegros da inscripción de cada persoa van destinados á construción de novas aulas no Colexio Bacho de Gualmara, que é, digamos, o punto principal de actuación de Abai. É un centro onde se fan múltiples actividades con proxectos en marcha e a intención é renovar parte das aulas que ali se encontran. Os interesados están a tempo de inscribirse nesta andaina solidaria que partirá ás 11 da mañá dende a pasarela peonil da Illa das Esculturas. Pois ata o mesmo día da proba, que estaremos ali desde as 8:30 da mañán, a andaina comeza ás 11 da mañán, son máis ou menos 5 kilómetros, un perfil bastante sinxelo para a xente que, digamos que calquera persoa que pode camiñar, pois ali pode participar. De momento hai preto de 45 persoas inscritas e dende a organización din que o éxito estaría garantido coa asistencia de 100 participantes. Nos estimamos que en torno a 80 persoas, 100, digamos, sería o noso graniño de area aportar a causa, porque o ter en conta que se fan noutros puntos do país, pois sería unha boa axuda. Dende a Asociación Prohibido Rendirse animan a todo o mundo a participar nesta andaina solidaria. Pois a verdad que para pasar un rato agradable, colaborar con a boa causa, facer chegar a xente o proxecto de Abai noutro país, pois lóxicamente con dificultade, non, digamos, con necesidades. A verdad que, digamos que esperamos que pasen un bo rato ali, teremos sorteos, teremos música, teremos un habituallamento pos-carreira ou pos-andaina, neste caso, esperamos que, sobre todo, que sexa un bo rato para todo o mundo. Así que xa o saben, se queren aportar o seu graniño de area, teñen unha cita este domingo 1 de outubro ás 11 da mañá na pasarela peonil da Illa das Esculturas.